Ola, Cali News, e iniciamos a reportaxe documental de como se fai unha empanada de millo. Como din os carniceiros, vayamos por partes. O primeiro de todo é o millo. Para falar do millo temos aquí dous labrejos do lugar e o señor Furón, da casa de Pedro de Leopoldo. O señor Furón, da casa de Pedro de Leopoldo, e o seu fillo, o señor... O Furonciño, da casa de Lestón. O señor Furonciño, da casa de Lestón. O señor Furonciño, da casa de Leopoldo Lestón. Moitas gracias anticipadas por participar neste documental. Nada. Ben, vayamos entonces ao tema. De onde ven o millo, señor Furón? Hai que sementalo, da semente. Ajá. Hai que sementar na terra que non cae do céu. Claro que non cae do céu. E con que se sementa na terra? Con este sacho? Este é un lejón, clarizo. Co tamaño da ferramenta importa. Ábrese o cobo, Sí. seméntase Ajá. e tápase. Vale. Entonces E hai que... esperar que medre. Hai que... Co sacho, dijo co lejón, co tamaño da ferramenta importa, si, xa sei. Hai que plantar aí no... co cobo e a semente e esperar a que medre. E canto tempo hai que... Hostia. Pero xa acaba de medrar. Xa medrou, señor Furón, isto é normal. Claro, aquí en Lira a terra ten moito lento. Lento non, porque isto foi moi rápido, perdone que lle diga. Porque a semente é semente autóctona daqui, non é nada transgénico. Ou ti pareceche que este é transgénico? Papá, eu transgénico non son. Son setemesino. É setemesino, o seu Furonciño. Por eso creciu tan rápido a súa semente. Caramba. Espabilou en salir. Espabilou en salir, sí, señor. Ostras. Pero esto... Pero mire, pa aquí, usted está me dicindo que isto é lento, pero isto está crecendo a unha velocidade que xa é moito máis alto que nós, señor. Como é posible este milagro, señor Furón? É sempre así. Ten que ser así, ten que vir boa semente, boa terra nun bo sitio, ten que vir para arriba, mas mire, xa está botando a espiga. E cal é a espiga? Aquí, na ves, aquí empeza a brotar xa. Esta pequichiña así daqui. Claro. Esta é a espiga. Que simpática, non? Pero ahora é cando empezan os problemas. Sí? Sí, home. Ahora a espiga tenche moitos enemigos, porque Lira está cheo de corvos. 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 E gaviotas voian a jodelas, non tantos como antes, Pero ainda hai, Sí, claro. E para iso temos que poñerlle un espantallo. Un espantallo. Para espantar aos paxaros. É que non che veñan joder a espiga. Entendo. Mira, cando eu volvín da América e empecé a plantar millo, busquei o espantallo máis preparado. Collín a un rapaz daqui, moi inteligente, 2 carreiras, pero que cativo me saliu. Hasta lle cajaban os corvos encima. Putos corvos. Hachiki! Entón, cambio radical, fora espantallo, e coloquei unha espantalla. Fun a casa veneranda, unha casa labreja como a nosa, ali tiña unha neta, unha artista ben preparada, coloqueina no medio de milla, meu pai, tan ben parecida era, que aburaban os jabalís. Ai, meu jabalí. Ya le dije otra vez, señor Lane, que no... No se fía de mí. Está en su perfecto derecho. E xa disquiciado, fun falar con quen sabe máis do tema. Meu pai, o Furón maior. E díxome: escusas buscalos en Lira, para espantallos, Lariño. E deixenme en paz, que estou vendo aí ao baile. E fixenlle casa meu pai.
E alá fun ao Lariño, buscar o espantallo máis grande que houbera no lugar. E caramba, como cambiou o conto. Ven, meu jabalí, ven aquí, bonito, ven. Ven aquí, cariño, ven aquí que vas a ver o que é bo. Ven, me cajen yo, lárgate de aquí, lárgate do meu terreo, vas comer millo a casa de Dios, larga, fora de aquí, fora deste terreo, larga, fora de aquí, a outro terreo. Ves o importante que ter un bo espantallo? Ah, carai, un bo espantallo, Señor Furón, mire pa aquí. Mire como medrou a espija, non, señor? Xa está madura, está lista para coller. Señor Furonciño, que é o que hai que facer ca espija a partir de agora? Ahora o que hai que facer é apañala, debullala, moela e xa tes a fariña para a empanada. E xa estaría a fariña para empanada? Sí. Pois, Calenius, imos a seguinte fase. Moitas gracias, señor Furonciño de Lestón, Leopoldo Lestón, Furón, Leonciño Lestón. De nada, hombre. Bueno, nada. Despois de moer o millo ven a fariña. E que a fariña que se fai? Temos aquí a jefa das empanadas que nos vai dicir que se fai. Usted é a señora que chama? Eu chámome de Olinda da Beirada. A señora de Olinda da Beirada, que é moi simpática, vai nos demostrar que é o que se fai que a fariña... Que se fai que a fariña? Pois é que amasala. E pode facer unha demostración? Claro, mire, facemos así no medio, botamos agua fervendo e botamos un pouquiño de fermento. Amasamos. E despois deixámoslo toda a noite a levedar hasta o outro día. E despois o outro día facemos as empanadas. Entonces o secreto da empanada está na masa. Ai, no meu fillo, non. O secreto da empanada está en como se amasa a masa. Porque a masa, ainda que amasar, moi ben amasada. Aquí en Lira nós a masa, masámosla como os pulpos. Ai, sí? Sí, antes botábamos 50 ou 60 días masando, pero xa estamos nós bastante amasadas. Estamos menos tempo, pero ainda lle damos ben, Quere que lle faga unha demostración? Por favor, sería Teño aquí as miñas compañeras e xa le vamos facendo un molequinho. Veña, Liracha! Arriba! Hai que ver que energía, que maneira... así todo o día. Que maneira de amasar. Así todo o día. Entón, que a masa así masada xa temos para empanadas. Ai, non. O máis importante é o medio, o que leva no medio. O que leva no medio o que? A sargallada. Aquí? En Lira chamamos de sargallada, en outros sitios, por exemplo, en Garnota, chamanlle o mejunje. O mejunje. Entón, o máis importante é o mejunje. Sí. E de onde se trae o mejunje? Pois de onde va a mellor calidade de toda Galicia que vengo para aquí. Mexillón, sardiña e berberechos. Vale, pois imos ver entón saber de onde se trae o mejunje para a empanada, vale? Que tal, Calenius? Aquí estou a bordo da xeiteira que estamos, están pescando sardiñas para empanada de millo de sardiña, lógicamente. Estou aquí co patrón maior. Que tal, patrón maior, que tal? Bueno, eu non son patrón maior, Eu sabes que non teño tanta barriga como patrón maior. Además, son o sustituto do patrón titular desta embarcación. Abelardo, que está lesionado. Efectivamente. E como está bastante jodido, un posto como a min, porque acercabas o tempo pasar as empanadas e había que vir aquí. Además, había que vir aquí. Precisamente, porque digo porque había que vir aquí ao mar da Arousa, habendo tanto mar en Lira. Pois boa pregunta, porque os vellos preguntamos esta xente que andaba antes nas lanchas, gestos, o Moncho da Mestra e tal.
e dixeron que nesta época que traba unha sardiña aquí na ría cojonuda, unha sardiña que ten grasa consistente, hasta dis que Grasa saturada, é que me engañei, saturada. Que é moi boa para amasar a empanada, dalle moi Ah, entonces o secreto da empanada de sardiña está na grasa da sardiña. Efectivamente. Non na masa de No, ti ves mete televisión. Bueno, sí, además tamén sale un pouco. Sí, é como sales. A ver, sí. Non lle das o dedo, pero tamén é. Sí. Bueno, así que... Oi, sí, a ver estes, coño. Están atendendo aquí a televisión. A ver, aquí están aquí pescando. Gracias, patrón. Están pescando aquí os mariñeiros da xeiteira. Show, pasa para pro. Show, coño, vamos, rapaz. A ver. Están que pesa do xeito alando do barco collendo sardiñas. Perdone, jefe. Jefe! Que pasou, Están chaval? collendo sardiñas. Estamos collendo sardiñas, temos aquí sardiñas aquí para a empanada deste ano, máis para do ano que ven. Ajá, aquí temos as sardiñas, compañeira. Pódense ver aquí todas as sardiñas. Unha maravilla de ser fresquiñas. Aquí debe haber máis sardiñas aínda. Andes aí, chaval, andes aí. Parece fariña, non? Isto é fariña, non, jefe? Sí, a fariñas. Que é pa masa da empanada? Isto é fariña, jefe. Oi, que hostia, que apercebidos, que empanada, nin que hostias. Non andes aí, cojones. E ti que coño, que... Corta aí que che tiramos ao mar. Corta aí. Corta. Aí. Adiós, don Juanito. Adiós, don Juan. Adiós, hermana. Se juntamos mañana que vamos a preparar. Adiós. ¡Amado! ¡Hay que andar a modo! ¡Adiós, tarde! ¡Hay que poner semáforos! ¡Ah, más fácil de izquierda, Aquí estamos na berberecheira, que é esta zona que está aquí detrás. Aquí é onde se crían os berberechos. Sospeito que estas mulleres deben andar a eles, ou xunta a elas. Hola, que tal, señoras? Bos días. Hola, rapaz, bons días. Que tal? Que fan por aquí? A que andan? Andamos a berbechos, non ves? Mira, pero non é para nós, Non, para nós non é. No. Para quen é o berberecho? É para unhas amigas de Lira que temos alá que vai facer unha festa das empanadas. Porque nós de Lira o que faga falta, desvivímonos. Querémoslle moi Desvivímonos. Hai boa relación cas de Lira. Bueno, hombre, vai boa. E o berberecho como se lle mete a empanada? Como se lle mete Mira, as de Lira a empanada non souberon facer nunca. Nunca, jamás en la vida. Non sabe. Pero vamos a ver, son amigas nosas. O empanada, hai que botar a cuncha para que lle dé unha sustancia. Metela inteira. A cuncha, así que o secreto da empanada de berberecho está na cuncha. Non! O secreto do berbecho está en que non che collan apañando berbecho. Disculpe. Estamos aquí na ría de Murosnoia e imos comprobar de onde ven a materia prima para facer a empanada de mexillón. O secreto está na mexilla, e a mexilla ven de Lira. Ramón, Que pasa? Hombre, Chema. que sos? Canto tempo? Traes un axudante novo? Trae aquí un arneirón que me saliu aí nun collón, Mas traeuche aquí a mixiña de Lira, A ver. Está moi boa pinta, carai. Cojonuda. Está champán. E o mixillón que? Misión, temos unha batea. Pois hai que ir buscar o O mixillón. veña a bordo. Vamos Vamos a peinajo. A bordo. Vamos alá.
Vamos a bordo. Veña, para o puente xa para aprender. Ai, marca, vamos usar a máquina. Vale. ¡Papá! ¡Estoy conduciendo! Estamos na batea do tío Ramón e imos proceder ao izado, ao levantamento da corda para a extracción do mexillón. Parece que isto está moi morto, que non habita en mí ninguén, que me mirou de lado un torto, que superei os límites, que maña non vai ver distinto, nin direi outra vez será, que nin se importa nin se minto, e se me mintes se me igual. Unha vez quixen sen motivos, sen a menor das condicións, que a independencia dos esquivos e a lealdade das lexións, supeditei me soltei lastre, e vinme a 100 metros de min, e superei aquel desastre, pero ante todo comprendín que eu nin podo, nin quero, nin debo volverme fiar da cultura da media verdade, da estafa legal, que eu xa corto e deserto e me aparto de toda moral. Mira, xe máis, que vai xe máis. Pois prova, non vai ser que teña toxina e me quires joder aí. Espera que os probo eu. A mí a toxina non me fai mal, Collos máis grandes, campeón? Xa, mil. Sí, así me gusta, señor. Ramón, vas ter que quedar aquí co muchacho este, porque provei de todo, a escuela nada, motorista, chofer, pianista, e non fago o modelo. Xa estou aburrido. Ten vida morta, Arneirón. Non te poñerei a andar. Vai te fijando. ¡Ah! ¿A dónde vives? ¡Papá! ¡Ven a buscar al profesorio! Vale. Día vin a vencer, unha mañá de setembro, día vin a vencer. Hola, ¿qué tal, señora de Olinda? Hola, ¿qué tal, Jañanas de Paliraches? Hola. ¿Qué está pasando aquí? ¿Por qué hay tanta tristeza en esta mesa? ¿Pasó algo mal? Dios mío, porque estamos traballando unha cebola boísima, é a cebola do país, é moi peleona, e estamos chorando toda a tarde, é unha cebola reventona esta, de verdade, chorando toda a tarde. ¿Para qué é a cebola? É para ser amajada. É a ser amajada, me antes, hai para empanada tamén, ojo. Sí, para empanada. Carai, pois sí que reventona a cebola, Oh, sí. É bastante sufrido facer as Sufridísimo, empanadas. levamos así toda a tarde. Joder, xa pode estar boa, porque costa un huevo facer as empanadas. Pois si cebola non hai empanada, te te digo. Ai, que hostia. De Olinda. Que? Ben, despois de ir pasando polas distintas partes do proceso da empanada, por fin temos a empanada lista xa na empanadeira, nas mans do panadeiro Don Ángel de Adraño. Hola, boas tardes, Don Ángel. Hola, Clariso, que? Por que un panadeiro da montaña aquí no Fornorre de Lira?
Bueno, pois vouche dicir moi fácil, sen faltarlle a ninguén daqui da costa, pois mira, os mellores panadeiros están na montaña, porque na montaña hai madeira de panadeiros, e hai madeira porque hai leña, e se hai leña hai lume, Claro. que é o que fai falta. Explíqueme como casa a proporción dunha empanada tan pequena con un fornórreo tan grande. Pois mira, home, vouche explicar eu como casa. Hoxe cadrou que non máis cae esta, pero eu hai temporadas e días que teño que fornear para toda a Costa da Morte, amigo. Hai días que teño posto a andar os 44 pés. Aí si, os 44? Home, claro, e aí fai falta moito lume, que ás veces non me chega o que lle chanto eu, entón chamo ao meu primo, o pirómano anónimo. Ai, sí, xa sei quen é, Claro, aí salen empanadas, amigo, pero perita, ben cocidas. Entonces, don Ángel de Adraño, o secreto da empanada está en saber cosela, non? Home, está en saber cosela, claro que sí, pero o secreto máis importante está en saber metela. Metela? Metela. Metela? Claro, mira, atendede que vou facer unha demostración. Ben, a continuación, don Ángel de Adraño vai facer unha demostración de como hai que meter a empanada de millo de lira no fornórreo. Bueno, aí vai. O secreto está en saber metela, Primeiro, agárrala ben agarrada, despois colles e intentas pouco a pouco mirar a temperatura, vas abrindo a portiña pouco a pouco, pero sen presa, que non é chegar a encher, hai que ir collendo confianza, vale, para que vai abrindo aos pouquiños, e así que nota a temperatura perfecta, ras, metes e serras, Carai, xa está. Home, xa está, unha vez que a tes dentro, agora a disfrutar. Ah, vale. E canto tempo hai que estar disfrutando con ela dentro? Eso depende delas. Hainas que queren leña toda a noite. Leña, teñe que dar leña e fuego e tal. E despois hainas máis rápidas. Hainas máis rápidas que é o que se chama un fuego rápido. Foguete? Sí, un foguetillo, claro. Esa, por exemplo, esta que acabo de meter, esta ten pinta de ser das rápidas. Entón, vou mirar que non se me chamuscara, porque... A ver. Ves? Carai, xa está. Pois está perfecta, non? Claro, xa te dixen, Que maravilla. Que maravilla, bravo. Que maravilla. Aquí tendes, a popular empanada de millo de lira. Panadeiro! Que pasa aí? Ángel de Adraño. Sí, correcto. Trae un telegrama. Moi ben, aguanta aí, Tengo unha firmiña por aí. Sí. Ai, queima. Que vai queimar, a ver, non lle teñas medo, aguanta ben. Sí. Así, veña, a ver, aquí está, perfecto, a ver, dámelo ojo, tenes. A ver, veña. Non, xa está. A ver. Festorrio, 15 de agosto de 2015, stop. Vai haber un mundo de xente, stop. 150 empanadas mínimo, stop. Jarda uns anacos para os gaiteiros, os claretes e ses, stop. Que os músicos se non están contentos tocan cho carallo, stop. Bueno, pues nada, perfecto, mensaje recibido. Respóndelle aí. Telegrama recibido, stop. Poño agora mesmo co chollo, stop. Hasta o día non hai stop. Ala, veña, perfecto, lévalle. Ala, veña. Hasta logo. Ala. Que? Fostelle perdendo medo, carallo. Sí, Fixaste o truco, moi ben. E agora que? Bueno, agora están dando ganas de meterlle a boca, non? Home, claro, é malos dentes, carallo. Xa polo cheiriño. Veña. Carai, pouco a pouco. A ver, mima, eu sempre era máis de pizza. Ti era moito de picha, pero xa che levarei polo camiño recto, pecador. Que? Non dis nada, carallo, Notase que está boa. Agora xa sei cal é o secreto da empanada. Oye? O secreto da empanada está en poder comela con boa compañía. Sí? Está ben. Home, a compañía mala non é, pero eu prefería a calquera das 4 que estaban masando na masa. Hasta eu tamén. Claro, que isto pide por algo de chupar, non? De clarete, non me llamaron un poquinho de clarete, pero... Clarete deixos estar que veñen despois. Agora, mira para aquí. Para que despois protesten, porque cortamos as maceiras. Sidra. Aí. Haberá que escanciar un pouco, non? Veña. Espera. A ver, un momento. A ver. Non vai entrar.
Descanse un pouco, Clariso. Descanse un pouco, anda. Descanso. Nesta terra que fai testamento, que acolle os lamentos e anima a olvidar, infectada de sangue usureiro, caciques modernos, mecenas do mal. Vivo dentro dun monte de area tinguido de brea que non limpa o mal, ca esperanza de tomar alento pra ver o momento de nos libertar. Mais aínda seguimos aquí a aturar tempestades de sal, resistindo a violencia de mans desas serpes e cans que nos queren calar. Compañeiras nos soños do Edén, unha illa no medio do mar, que iluminan o loito máis negro que esquece o desterro e o medo a loitar. Cando as marcas se gravan a ferro e a dor e a xenreira non deixan sorrir, as penurias van alén da fame, falta identidade que axuda a vivir. Só se calma o ruído da raiva, que a forza que queima na gorxa o berrar.